Local, Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de martes, día 7 do mes de febreiro. Hoxe lle ximos a falar de novo de sábados de baile. Este vindeiro sábado, volve a ver de novo sábados de baile no local social, no edificio do Museo do Mocho. Falaremos tamén da programación cultural porque hai teatro esta vindeira fin de semana, tamén de xeito gratuito, e onte abrigo plazo para anotarse o programa en forma mente e corpo. Falaremos deso, como tamén das, dos cursos de competencias digitais para mulleres, que están a tempo de anotarse, e do reparto de alimentos da Cruz Vermella para as familias máis necesitadas. Tamén falaremos de unha actividade de que fallo concello para realizar en varias etapas un, un este caso un extracto do Camiño de Santiago e tamén falaremos de uns cursos gratuitos que haberá aquí en Cerceda para xente que este como demandante de emprego. Tamén hai unha actividade este fin de semana entre deportiva e lúdica, balomán na rúa, será na Silva, deso falaremos, como tamén nos deportes falaremos de atletica a Silva e dos resultados que tiveron en campeonatos galegos esta fin de semana. En canto tempo, decirles que para mañán seguiremos de novo tempo seco e soleado, aínda que frío. Este próximo sábado, día 11, de novo, dende as 7 da tarde hasta as 10 da noite, de novo volverá a ver no local social, no edificio do Museo do Mocho, unha nova edición de Sábados de Baile. Lembren que é unha actividade que foi é, moi demandada polos usuarios e se está, ademais, disfrutando dela. O dúo Charada será o encargado de poñer a música e a animación Dende o concello informan que sábados de baile naceu ca intención de ter esta actividade alo menos dúas veces por mes. Así que neste mes volve a tocar sábados de baile este sábado, este vindero sábado, día 11 de 7 da tarde. a 10 da noite o dúo charada será o encargado de amenizar o sábado de baile no local social de Cerceda no edificio, Do Museo do Moucho, eh, están, eh, en este caso, poden acudir calquera dos veciños do noso Concello, especialmente os usuarios dos centros sociais. Haberá máis edicións, en este caso, haberá outra edición o sábado 25 deste de mesmo mes, e tamén no mes que ven, haberá en marzo o día 11, o día 29, o día 22 de abril e o día 6 de maio, xa están anunciadas máis edicións de sábados de baile. Tamén este vindeiro a fin de semana, esta vindeira a fin de semana, hai teatro. En concreto, dentro da programación cultural do Concello de Cerceda, este vindeiro domingo, día 12, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, a compañía Lila Teatro presenta a súa obra Rara Avis. Rara Avis é unha obra para adultos ou maiores de 12 anos e que é, consiste na súa protagonista, que é Paloma, que en este caso é un deses seres, como día sinopsi, que cando camiñan non parecen, ou parecen non tocar o chan, pois ben, a través da súa empatía, da súa coraxe e preserverancia, e sobre todo o seu particular sentido do humor, logra reconciliarse co seu pasado, disfrutando do presente e poñéndose un futuro esperanzador. Rara avis fai honra a todas aquelas criaturas excepcionais que buscan o seu lugar no mundo. Esta obra de teatro, Rara avis este domingo, día 12 a 7 da tarde, no Auditorio Municipal, con entrada gratuita. Non hai que anotarse previamente. E dentro da programación cultural, máis adiante, o domingo daza nove, para todos os públicos, especialmente o público infantil, ás 5 da tarde, o domingo da Zanove, tamén no Auditorio Municipal, Talía Teatro presenta a súa obra Lambetadas. Eh, teatro familiar, Lambetadas, é un espectáculo, como decimos, para nenos e nenas especialmente de 6 a 11 anos, que ten como objetivo fundamental a concienciación e posta en valor da lingua propia. Eh, logo tamén lles falaremos do Antroido, porque xa se achega o Antroido e o Concello organiza a súa, o seu festival de Antroido infantil e juvenil o martes 21 de febreiro. Dende as 4 e 30 da tarde ata as 8 na Polideportiva Municipal de Cerceda haberá o clásico festival de Antroido onde todo o mundo disfrazado poderá disfrutar de hinchables, globoflesia, talleres de maquillaxe etc. Isto será na Polideportivo Municipal. Tamén haberá Chocolatada. E lembren, martes 21 de febreiro, martes de Antroio. E dende a xornada de onte abriu o plazo para anotarse no programa e informa mente e corpo. Se trata de un programa que ten como objetivo mellorar a calidade de vida e benestar dos interesados das persoas en este caso, se trata de mellorar, un ben, ter un benestar emocional, baseándose en piares como a saúde física e a serenidade mental. Vai dirigido a persoas de mediana edade, de entre 30 a 65 anos do Concello de Cerceda, e serán 12 sesións de xeito gratuito que comenzarán o sábado 25, sábado 25 pola mañán, dende as 10 atas 12 no Ibero de Empresas do Acevedo. É gratuito, insistimos, e as plazas son limitadas a 22 persoas. Se seguirá o orden de inscripción. Se queren inscribirse, poden facelo no teléfono dos Servicios Sociais, no 981-68-60-68, xa se poden anotar. O contido inclúe o coñecemento e beneficio dunha alimentación saudable, a práctica de actividade física e da actitude. Aspectos primordiais para chegar a un benestar emocional. Si queren ter máis información ou anotarse, lembren de novo o teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68 ou a chegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello polas mañanas. Máis actividades. Como xa viñemos anunciando dende a semana pasada, se vai a poñer en marcha un novo curso de competencias digitais avanzadas, en este caso para mulleres. Como decimos, está dirigido a mulleres de entre 18 e 65 anos do noso Concello que estén inscritas como demandantes de prego ou como mellora de emprego. Muller Digital continúa a desenvolver este proxecto a nivel provincial de accións formativas para adquisición de competencias digitais para mulleres, en este caso xa, de xeito avanzado, porque o pasado ano a finais houbo outro de competencias digitais de iniciación, agora xa é avanzado para mulleres, insistimos, en situación de desemprego ou en mellora de emprego. O remate deste de taller, deste de obradoiro, se dotará as, eh, as participantes, as alumnas, con un terminal digital, con unha tablet. Está previsto que comence xa este vindeiro 9 de febreiro en horario de mañán de 9.30 a 1.30, no viveiro de empresas de Cerceda. Terá unha duración de 45 horas en varias sesións. Para inscribirse, poden facelo no teléfono durante todo o día, o teléfono 881-820-345 ou no teléfono de servicios sociais polas mañáns no 981-68-6068. Se si queren ter máis información, poden atopalo na web www.mullerdigital.gal. Por outra parte, dende o Departamento de Benestar Social e Igualdad de Comunicación se informa que dende o pasado mércores, día 1 e ata o día 20 deste de mes de febreiro, se abre o plazo para participar no programa de alimentos da Cruz Vermella, eh, en este caso unha axuda alimentaria de fondos de axuda para aquelas familias, para aquelas persoas que estén máis desfavorecidas. Dende os servicios sociais nos informan que, por desgraza, siga vendo no noso Concello familias que non teñen garantidas os seus bens de primeira necesidade, que son os que vai directamente dirixida este reparto de alimentos da Cruz Vermella. Para solicitar a participación neste programa, se debe entregar nas oficinas do registro na planta baixa do Concello unha solicitude que poden atopar na página web do Concello ou que poden atopar tamén no Departamento de Servicios Sociais. Insistimos, está na terceira planta do Concello, e se si queren consultar calquera dúbida por teléfono no 981 68 60 68. E tamén se retoma unha actividade que fora aprazada o ano pasado, unha actividade de, de realizar o camiño de Santiago en varias etapas. O Concello volve a organizar esta actividade lúdica de socialización deportiva, etc., que a realización do camiño de Santiago dende de Barbadelo a Santiago de Compostela En varias etapas, en seis en concreto. O traxecto constará de seis etapas, cada unha delas con unha media de kilómetros de entre 20 e 22 kilómetros. A primeira sería o sábado 4 de marzo de Barbadelo a, a Porto Marín. A segunda, o sábado 11 de marzo de Porto Marín al Estedo. A terceira del Estedo aoorrañado o sábado 18, a cuarta de orrañado a Boa Vista o sábado 25 de marzo e a quinta e sexta serían na mesma fin de semana, sería o 1 e 2 de abril, sábado e domingo. As persoas interesadas poden inscribirse ou informarse a partir xa desta semana ata o 20 de febreiro teñen de plazo, ata o 20 de febreiro. Poden facelo no teléfono de Servicios Sociais, no 981-6860-68 ou achegándose a terceira planta do Concello. O precio por persoa é de 36 euros, que incluye o autobús ou bus para os desplazamentos en cada fin de semana e tamén o habituallamento. As plazas son limitadas e para realizar a viaxe ten que haber un grupo mínimo. Agora falamoslles de un curso gratuito para parados. De, de, en este caso se trata de unha formación gratuita que se vai a facer no noso concello, unha formación gratuita dirixido a persoas desempregadas para impulsar a súa inserción laboral a través da capacitación profesional está organizada pola Cruz Vermella en colaboración coa empresa Elis Manomatic. Se trata de un curso de operarias de lavandería e de optimización de recursos hídricos. Será dende o día 2 de marzo ao 5 de abril, do 2 de marzo ao 5 de abril, con unha duración de 100 horas. A teoría será no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, con duración de nove días, e as prácticas serán na empresa Elis Manomatic, tamén en Cerceda, con 15 días de duración. As persoas interesadas poden chamar o Servicio de Promoción de Emprego do Concello de Cerceda no teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello, ca extensión número 9. Falamos agora de unha actividade deportiva que en este caso se vai a levar a cabo e xa se levou a cabo nos colexios e agora esta fin de semana se vai a levar a cabo na Silva. Se trata de Balomán na Rúa. Este benres pola tarde, sábado durante todo o día e o domingo pola mañán no campo da Feira das Nenas da Silva, haberá unha actividade de iniciación o Balomán patrocinado pola Diputación Provincial e a Federación Galega de Balomán. Hai xogos, competición para todas as edades e sexos. Será por equipos e poden anotarse na web da Federación de Balonmano ou no teléfono 986-4106-18. Se trata de unha aprendizaxe de man que haberá, en este caso, na Silva. O Benres, pola tarde, sábado todo día e domingo pola mañán. Merece a pena porque será todo un espectáculo deportivo, no que poden participar todos aqueles que queiran. Ven anotándose preiamente eh, ou, si non, achegándose ali e disfrutar de O Balomán, patrocinado pola Federación Galega de Balomán e a Diputación da Coruña. Os horarios dos encontros, dos adestramentos, das actividades, dependerán do número de equipos. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Seguimos con máis deportes, pero agora imos con resultados desta fin de semana no que se refire a Leticia Silva Ordes, que volveu a competir en campeonatos galegos en diferentes edades, desde os máis pequenos hasta os maiores, en todas con éxitos. Comezando polos maiores, no Campeonato Galego Máster en pista coberta, decirlle que eh a pesar de que volven a ter moitas baixas e non foron con todo o equipo, aínda así acabaron nove medallas de ouro e 4 de platas. Ángeles Rodríguez del Río con dous ouros en salto de altura e un máis en peso, eh, en este caso, maiores de 65 anos. Isabel Bermúdez tivo dous ouros en 60 metros vallas e outro en peso, maiores de 55. Basi Bernarde Rodríguez tivo dous ouros en triple E en 200 metros lisos, mayores de 45. Eduardo González, oro en 400 metros, mayores de 60. Ana Buín, oro en peso, mayores de 60. Teresa Gende, plata en peso, mayores de 60. Mientras que Hortensa, Hortensia Biaño, liste, Tibo Mellada de Plata en peso mayores de 55. También Elena Estevez fue plata en peso mayores de 35 e José Manuel Núñez, ouro en peso, maiores de 55 e plata en 60 metros lisos. Xa noutras categorías, falamos agora de o categorías de base, cadetes, en este caso, en este caso, Icia, esta nena Icía foi bronce no campeonato galego de 5.000 metros marcha en ruta sub-16. Icía tivo, ademais, gran, terá grandes posibilidades de ir coa selección galega ao Campeonato de España grazas a esta medalla de bronce e o tempo que fixo na categoría sub-16. Dende Atlética Silva agradecen a súa destradora, a Maica Jueguen Lago, como a destradora de marcha. Máis resultados no Campeonato Galego Sub-10. Sub-10 sub-12 e sub-14 en pista cuberta Alma Bello foi campeona galega en salto de longitude e terceira clasificada medalla de bronce en 60 metros lisos sub-14 Julia Almudí foi bronce en salto de longitude sub-10 Álvaro Patiño foi décimo sexto en mil metros sub-14 e por outra parte no campeonato galego de lanzamentos longos absoluto, houbo unha quinta meritoria plaza para Gloria Pena Gutiérrez en Xabalina e o seu regreso ao atletismo de velocista a lanzadora de Xabalina. Todos eles en hora boa. Tamén falamos do tempo para rematar. Mañán, mércores, as altas presións estarán localizadas ao leste de Europa. Polo tanto, en Galicia continuaremos con tempo seco e ceo en xeral despexado. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, seguirán sendo frías e as máximas poden ascender lixeiramente. O vento sopra frouxo de componente leste, sendo forte no contorno da eh, costa da morte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos, saudos na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris e na redacción, queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.